muchísimo. É inaguantable. Aquí en Gomariz ainda, bueno, un poquinho máis fresco, pero aquí é terrible. Este é o Ribeiro, a fama do viño. E entonces, pois, aquí ten que madurar, entonces é máis quente isto. Aquí a agua do río que nos refresca e facemos así un contraste coas térmicas das pozas daqui de Canedo e a verdade que vámoslo pasando ben. O día rincou de novo caloroso en Galicia, sobre todo na provincia de Ourense, especialmente en Valdeorras e nas zonas de montaña. En Calvos de Randín non baixaron dos 20 graus esta noite, o mesmo ca en Baltar ou no Xurés. En Rubiá xa pasaban dos 24 ás 5 da mañá. Por diante, outro día de avisos por temperaturas altas no que hai que buscar a sombra e hidratarse ben. Boas tardes, xoves 28 de maio, benvidos ao Galicia Noticias. A Garda Civil desartellou unha trama que levou a cabo unha fraude masiva con vehículos industriais. Os implicados apoderábanse de camións alugados tras deixar de pagar as cotas. Roubaron supostamente unha frota de trailers valorada n'1,5 millón de euros. Hai 2 persoas detidas en Pontevedra e Vigo e unha terceira investigada. El ordenador que estaba encima de la caja, el portátil, recién comprado, además tiene 2 o 3 meses, se lo han dejado ahí también. Me llevaron solo el oro, nada más que oro. Pensar que vino una persona, abrió en 4 minutos, se llevó lo que es miedo, es miedo el ahora estar en casa, es miedo el... No hay nada que ahora momento me dé seguridad. Fala un matrimonio vigués, vítima dun roubo de xoias no seu domicilio, na zona de Camelias. A Policía Nacional anda a busca dos presuntos autores. Foi un asalto limpo. Os ladróns entraron na vivenda sen forzar a porta e fuxiron co botín. Levaron uns 12.000 euros en alaxas de ouro e cartos en efectivo. Os investigadores están agora a buscar testemunhas e analizan as cámaras de seguridade á busca de pistas. Parecía o roubo perfecto, pero acabou en chapuza. Falamos da subtracción de 50.000 euros en viño do restaurante de Pepe Vieira en Poio. A Garda Civil recuperou a práctica totalidade das botellas, ademais en bo estado. Hai 2 detidos, exempregados do restaurante como presuntos ladróns e outros 2 investigados por mercar as botellas. Recuperouse prácticamente todo. Faltan algunhas botellas que, bueno, supoño que as habrán bebido. Tuvimos a sorte de que estaba moi ben conservado, estaba en un sitio que a verdade é que teña as condicións perfectas para a conservación. Os veciños de Carral, na provincia da Coruña, teñen cita inminente coas urnas. Tranquilos que non adiantaron as municipais previstas para o ano que ven. O motivo é que o Concello quere reformar o campo da feira, que é moi importante nesta vila, en que se celebra, por exemplo, unha festa da empanada de moita sona. E como quere facelo a gusto da maioría, pois consulta primeiro, algo que agradecen os cidadáns. Entonces queríamos saber un pouquiño que opinións tiña a veciñanza. Escoitar, no, as opinións dos vecinos pareceme ben, sí, claro. O parking tamén estaba ben, que tamén necesitamos sitio para aparcar. Sí, oye, que os veciños decidan me parece unha cousa correcta. Miré personalmente para que me vean la cara, que sepan que participo. Para ocio, solo para ocio, nada de negocio, ocio. A Garda Civil detivo en Pontevedra 2 persoas por unha fraude masiva con vehículos industriais valorados en 1,5 millón de euros. Foi no marco da operación Capitalpo. Os axentes desartellaron unha trama empresarial con ramificacións en Vigo, Pontevedra e tamén en Barcelona. Empregaban empresas pantalla para obter vehículos mediante contratos fraudulentos cuxas cotas deixaban de pagar. Entre os arrestados hai un empresario pontevedrés e o representante dunha firma de construción viguesa. Tamén se investiga un veciño de Poio que administraba varias empresas relacionadas con esta trama. Pois a Garda Civil de Pontevedra desenvolveu nas últimas horas unha operación antidroga nas localidades de Vilaboa, Poio e Sanxenxo. Houbo 9 detencións e 7 rexistros. A investigación segue aberta e afecta sobre todo a unha persoa. O xuíz que instrúe o caso decretou o segredo de sumario. Poucos datos trascenderon desta operación contra o narcotráfico que se desenvolvía nas últimas horas no lugar de Areiros, en Vilaboa, onde podería residir un dos detidos. Sí, que estaba Uco aí ou algo, sí, pero non me enterei de nada.
Comentaron que sobre as 9:09 sería máis ou menos. Fontes próximas á investigación confirmaron con cautela 7 rexistros en Sanxenxo, Vilaboa e Poio e 9 detencións. Precisamente un dos rexistros fixos en un restaurante de Poio onde actuaron só 2 patrullas da Garda Civil. Os rexistros, segundo familiares dos vellos responsables do inmoble, moi queridos e respetados na zona, constituíu na apertura da taquilla dun dos detidos e nunhas entrevistas aos propietarios e traballadores do local. Claro que me sorprende porque no me creo nada de muchas cosas, que no lo sé, lo ignoro, no sé. Un restaurante no sé. absolutamente normal, ¿no? Normal, normaliño, normal. É moi amigo meu, ademais. Sí. Non anda en cousas raras. Non. Estou seguro que non. O local non foi precintado nin cesou a súa actividade en todo o día. Familiares dos propietarios lamentaron o impacto negativo que as primeiras noticias puideran ter no establecemento. Agradecido. Así se amosou o coñecido chef Pepe Vieira coa Garda Civil pola rápida resolución do roubo que sufriu hai 2 meses no seu restaurante de Poio. Recuperou a práctica totalidade das botellas de viño que lle subtraeran, avaliadas en preto de 50.000 euros. Hai 2 detidos, exemplegados do restaurante, como presuntos ladróns e outros 2 investigados por un delito de receptación da mercadoría subtraída. O que parecía ou pensaban os ladróns que era o roubo perfecto reveleuse como unha chapuza. As investigacións da Garda Civil deron o seu froito e Pepe Vieira custodia de novo na adega do seu restaurante de Poio a práctica totalidade das botellas de viño que lle roubaran en marzo. Moi satisfeito e moi agradecido tamén ao Departamento da Garda Civil de Policía Judicial de Cangas que teñen feito un traballo excepcional. Recuperouse prácticamente todo, faltan algunhas botellas que, bueno, supoño que as habrán bebido. As investigacións permitiron identificar como presuntos autores do roubo a 2 ex-empregados do restaurante de 18 e 24 anos. Non forzaron nada porque tiñan unha chave e coñecían os códigos de alarma da Caixa Forte, de onde levaron uns 9.000 euros e outros 1.000 da Caixa de Propinas. Cando os detiveron, incautáronlles 19 das botellas roubadas. O resto localizáronse por unha carambola. Vendéranllas a un presunto narcotraficante que caeu nunha recente operación policial. Tras os rexistros do seu domicilio e doutro cómplice, deron co resto do viño que estaba en óptimas condicións. Tuvimos a sorte de que estaba moi ben conservado, estaba nun sitio que a verdade é que teña as condicións perfectas para a conservación. O viño roubado está avaliado en preto de 50.000 euros, pero pro chef o valor das botellas trascende o material. Había viños caros porque nos, nun restaurante como este, normalmente a bodega faise durante moitos anos, non? Nos levamos a 26 anos, entón son botellas que moitas delas formaban parte da historia do restaurante, levaban aquí con nos, igual había algunhas que máis de 20 anos. É un pouco como unha colección, non? Incluso que se as vendes, fastidiate, non? Ter que vendelas ou desfacerte de algo porque é algo que pasa ao plano material ao emocional, non? Emocionalmente foi un mazazo pola decepción e a traizón, pero Pepe Vieira tirou un aprendizaxe, a necesidade de reforzar a seguridade. Vivíamos un pouco así nos mundos de Yupi, non tiñamos nin cámaras de seguridade, nin cosas destas, porque a verdade é que nunca nos fixeron falta ou nunca sentimos as necesidades de telas. Pero bueno, sí, ahora sí que vamos a implementar todas as medidas de seguridade que poidamos, porque non queremos que nos volva a pasar, obviamente. Tivo unha saída de vía co seu coche, quedou suspendido na cuneta e desapareceu sen deixar rastro. Sucedeu no concello de Negreira e a policía local investigou o sucedido ata dar co presunto condutor. Todo apunta a que abandonou o coche porque non ten o carné de conducir. Esta é a impactante imaxe que chamou a atención dos particulares que deron a voz de alarma. Había un coche encaixado na cuneta da estrada que une Negreira co Marco do Cornado. Por motivos que se descoñecen, o condutor saíra da vía durante a madrugada do mércores, xusto antes dunha curva con cambio de rasante. O máis sorprendente é que fuxiu do coche sen dar conta do sucedido. A policía local buscouno por se quedara ferido pola zona, pero non houbo éxito. Finalmente lograron localizalo pola matrícula. Tratábase dun veciño de Negreira. Nun primeiro momento asegurou que alguén lle roubara o coche e tiña pensado denuncialo. Despois, segundo fontes da investigación, cambiou a versión e dixo que era el quen conducía o coche no momento do accidente. O vehículo, agora no depósito municipal, ten o seguro e a ITV en regra, pero o presunto condutor non ten permiso de conducir. Nunca o sacou nin aquí nin no seu país de orixe. Por iso, agora está chamado a un xuízo rápido no que se lle acusa dun delito contra a seguridade viaria.
Novidades nun dos atropelos mortais desta fin de semana pasada. A Garda Civil ten unha persoa investigada pola súa presunta responsabilidade no atropelo mortal rexistrado en Vilanova de Arousa. Polo de agora non se produciu detención ningunha e mantense unha investigación aberta. O accidente tivo lugar de madrugada na parroquia de Tremoedo. Un condutor levou por diante un home e tras o sinistro fuxiu. O falecido é un varón de 79 anos. Malia os esforzos dos sanitarios desprazados ao lugar, non puideron salvarlle a vida. Mais das estradas, agora desta mesma mañá, 3 persoas quedaron feridas nunha colisión múltiple que aconteceu en Melide. O máis grave é o conductor dun camión. Foi liberado do vehículo polos bombeiros e evacuado en helicóptero ao hospital. É o condutor dese camión que ven nas imaxes. Sucedeu ás 10:30 da mañá nese punto da Estrada Nacional 547. No sinistro tamén se viron implicados outro camión e outros 2 turismos e houbo un ferido grave que foi trasladado en hospital, o Complexo Hospitalario Universitario de Santiago, trasladado en helicóptero e 2 feridos máis que ían no turismo trasladados en ambulancia, como dicimos, ao hospital en Santiago. Na parroquia de Brandoñas en Zas aínda tratan de recuperarse do susto que levaron este domingo pasado. Era xa de noite cando un gran ruído sorprendía os veciños en medio da tranquilidade da xornada. Despois veu un remuiño de vento que levou por diante canto atopou o seu paso e provocou desperfectos nun campamento turístico. Unha especie de tornado que pasou tan rápido como chegou. O domingo foron moitas as localidades onde os raios iluminaron a noite, pero neste campamento turístico de Brandoñas a tranquilidade viuse alterada ademais por un forte ruído que procedeu un tornado que provocou numerosos estragos. Estabas todo tranquilo aquí, a máis facía un calmucio tremendo, e de repente sentimos un ruído, vimos saltar todo polos aires, é verdade que, xa nos imaginamos que debía ser algo deso. Pasaban as 11 da noite e este estrondo sorprendía aos clientes na terraza deste campamento turístico. Sobre as 11, máis ou menos, sentimos un ruído rarísimo, unha cousa rarísima. E nada, daría 2 minutos, sentimos un golpe lá abaixo, na zona onde temos os vestuarios, as cabañas, pero tampouco lle prestei máis atención, pero despois, cando aos 2 ou 3 minutos, veu un aire tremendo por aí, onde arrancou unhas farolas, e, fixe aquí as farolas, tiroume un falso techo abaixo tamén, arrancoume unha porta, fixo bastantes desperfectos. Todo pasou tan á presa que apenas lles deu tempo a reaccionar. Eso deberon ser, eu creo que segundos, nin un minuto, segundos porque non nos dou tempo nin a movernos prácticamente. O seu paso, o tornado deixou moitos estragos que aínda hoxe lembran o gran susto que levaron. O susto malo ruído, o ruído que fixo que foi un ruído rarísimo, unha cousa que, eu creo que xa o ruído tan grande que é para que a xente se dea conta que algo raro pasa, porque, foi impactante, o ruído foi tremendo. A porta dos vestiarios, o falso teito e os farois son os que sufriron o maior impacto deste tornado que o domingo rachaba a tranquilidade desa noite. Un susto moi grande que os mantivo alerta, porque nunca na zona viran algo semellante. Galicia afronta esta última semana de maio con temperaturas propias do verán e con tormentas. Aínda esta tarde pode haber algún chubasco treboento. Os expertos convidan a ter coidado se unha lostregada nos colle sós en un espazo aberto como pode ser unha praia. Despois dunha xornada con 37 graus e medio de máxima en Ourense, hoxe os termómetros volven subir dos 30 no interior da comunidade. Hai posibilidade de que se repitan chubascos treboentos. É unha época de treboadas, son moi locales, non ten nada que ver desas treboadas tan serializadas, tan fortes que as que tuvemos no fin de semana. O fin de semana pasado tivemos venres, sábado, domingo, esas treboadas localmente fortes, realizadas, tocou prácticamente esas treboadas toda a xeografía galega. Eso foi debido a unha pequena dana que se situou no oeste de Galicia, que inestabilizou moito o ambiente, a atmosfera, deixou aire frío en altura. Aínda que as tormentas non serán da intensidade das da fin de semana, cando caeron máis de 2000 raios en menos de 24 horas, compre ser prudente. Jamás vira un aparato luminoso como o que sucedeu o domingo. Nos facíamos a ruta da zona de Betanzos aquí a Santiago. Íamos tanto respeto, tanto medo, digámoslo de alguma maneira, da gasolinera da Ponte Carrera, dice, vamos a parar un momento. Pero despois dice, no, porque aquí tamén é peligroso. A verdade que vivimos unha situación de pánico intranquila, Cando éramos pequenos, miña nai metíanos na casa e queimaba ramos de oliva. Cando tronaba, miña nai dicía, a ver, nenos, pasar para aquí que
hai que ponerse a coberta e tal. E dicía, hai que rezar, Santa Bárbara bendita, en que el cielo estés escrita con papel e agua bendita. Crenzas á parte, os expertos recomendan ter cuidado se a lostregada nos colla a intemperie. Cando teñamos unha zona chaira, aquilo que faga punta vai ser o que absorba as maiores posibilidades de caer o raio, porque fai punta e as cargas acumúlanse nas puntas. Por lo tanto, se estamos nunha praia e vemos que se forma unha tormenta, estamos nós sós na praia, perigo. Se estamos nunha zona de interior e hai unha especie como de pradeira e nós somos o único que hai de pé, perigo. Se hai unha única árbore e nos acubillamos debaixo da árbore, perigo, porque o lóstrego vai caer en riba da árbore. Por lo tanto, teñamos cuidado con iso. Non podemos ser a punta que máis destaque nese lugar no que nos estemos. E moito cuidado tamén coa esta nova xornada na que estamos de temperaturas de récord en Galicia. Están activados avisos por calor en zonas das provincias de Lugo e Ourense. Hai que buscar a sombra, hai que hidratarse ben, sobre todo nas localidades de interior como onde estás ti, Demetrio. Sí, incluso en remansos como este no que nos atopamos aquí en Arnoia estás en mellor a sombra. 31 graus marca agora mesmo aquí o termómetro e as previsións apuntan que ao longo destas próximas horas aquí en Arnoia poderían acadarse esa cifra récord que se registraba no ano 2017. Nun día de mes de maio, 39 graus. Si é verdade que a sensación que estamos a ter é que nunca fixo tanta calor, pero hai que recordar, por exemplo, que o ano pasado en Ourense, o 29 de maio, chegaronse aos 38,1 graus, moitísima calor, que está tendo a sensación de que estamos xa en verán. Así que aproveitar remansos como este no que nos atopamos, eso sí, a sombra. Está o día para andar sen camisa en Ourense. Para andar así a cuerpo descubierto, vengo de las termas, de refrescarme. Nas termas, as pozas de auga fría apetecen máis que as quentes. A agua quente non. Casi mellor a poza fría hoxe. Hai tempo na quente, pero despois irá fría a menudo. O día arrincou xa caloroso na provincia, especialmente en Valdeorras e nas zonas de montaña. En Calvos de Randín, famoso polas mínimas do inverno, non baixaron dos 20 graus esta noite. O mesmo ca en Baltar ou no Xurés. En Rubiá, comarca de Valdeorras, xa pasaban dos 24 graus ás 5 da mañá. Sobre todo se nota un montón la diferencia de la mañana y de la noche, que a la noche sigue haciendo un calor increíble, que hasta cuesta dormir. De momento ainda vou lavando. Ainda non queceron ben os pisos, ainda teñen que hacer máis. Desde temprano, mucho calor. Ahora debe hacer más de 25 grados. Leiro e Arnoia registraron onte máximas impropias dun mes de maio, superiores aos 36 graus, pero por debaixo aínda dos 39 do récord histórico que houbo na Arnoia en maio de 2017. Muchísimo. É inaguantable. Aquí en Comariz ainda, bueno, un poquinho máis fresco, pero aquí é terrible. Leiro sempre foi quente. Leiro sempre foi, somos uns das máximas. Este é o Ribeiro, a fama do viño. E entonces, pois, aquí ten que madurar. Na cidade de Ourense, o récord de temperatura no mes de maio bateuse hai un ano, o 29 de maio de 2025. Os termómetros alcanzaron 38,1 graus. Onte quedou moi preto, 37,5, e hoxe volve a haber previsión de rebasar os 36. É un paraguas de protección solar, porque senón acabamos aquí feitos uns churros. Prácticamente no debía ser esta calor nel mes de maio. Nel mes de junio todavía, pero en este... No conxunto da provincia de Ourense hai preto dunha trintena de concellos en aviso amarelo polas altas temperaturas, na Conca do Miño e na comarca de Valdeorras. Canto ao resto de Galicia, hoxe non hai tanto consenso climático como a onte. Temos diferenzas. No sur de Lugo, aviso tamén por temperaturas extremas, por exemplo, de 35 graus en Monforte. Na costa galega, pola contra, as bretemas fan que as temperaturas sexan moito máis levadías ca este mércores. 24 de máxima en Vigo e en Viveiro, xa ven como baixaron na Mariña, e 21 como moito na cidade da Coruña, algo que tamén se agradece despois de xornadas de calor abafante. Este fresquiño, eu o calor non o soporto, pero bueno, tamén teñen que vir algún día bo, para poderse bañar, pero en fin, eu prefiero isto co donte. Entre casca e madera non, ni tanto, ni tampouco, digo. Andase ben, pero hai así como un bochorno, sí, pero ayer era morrer.
Con estas temperaturas tan altas é moi importante hidratarse ben. O que máis recorremos é a auga, pero hai outras opcións tamén refrescantes e saudables, como as infusións frías, os batidos de froitas e verduras, que ademais teñen moitos nutrientes. O que temos que evitar son as bebidas azucradas e o alcohol. Cando aperta a calor, o que máis bebemos é... Agua, la máis natural. Agua. Soa ou nas súas variantes con gas, con froitas ou con ervas aromáticas. Es que igual me pido un agua de limón que se llama agua de pedras, non sei se conoces. A auga é a máis recorrida, pero hai outras opcións saudables para combater a calor, como as infusións frías ou os batidos de froitas e verduras. Nestas bebidas que comentamos, por exemplo, nos jugos de verduras ou nos gazpachos, que son os chamados electrolitos. Pode ser o sodio, o potasio, o calcio ou o magnesio. Estos electrolitos o que fan é axudar a reter un pouquiño máis de auga. Combinados que teñen un alto contido en vitamina B e que axudan a combater a fatiga. De frutas sí, de verduras igual xa non tanto. Pero sí, batidos de frutas tamén, con xeo e demais, incluso con xeaos. O efecto do frío anima a beber un pouco máis e tampouco olvidar que isto non é bebida, pero tamén temos que falar delo, as froitas, porque prácticamente son un 80% ou máis de auga. E no tempo de ocio, cando adoitamos escoller peor. Fresco de cola o un café con hielo. Un trejiño para dar ánimo para repetir o baño, ¿no? Sí, bueno, algún mojito sí tamén. Pero sin alcohol. Mellor sen alcohol e sen azucre, porque todas estas bebidas deshidratan e son máis calóricas. Xoias de ouro valoradas en 12.000 euros e cartos en efectivo. É o botín que levaron uns asaltantes dun piso de Vigo na zona de Camelias. Entraron cando non había ninguén, de xeito moi sixiloso e nin sequera chegaron a forzar a porta. As forzas da orde andan tras a procura dos ladróns, mentres que os donos da vivenda aínda se recuperan do desgusto e do medo que pasaron. De seguida, falamos con eles e lles contamos como foi aquí no Galicia Noticias. O Concello de Carral, na provincia da Coruña, saca as urnas para que decidan os veciños, pero neste caso non van elixir a alcalde. De que se trata, Reyes? Non, desta volta non toca elixir alcalde, o que teñen que decidir é a que se vai dedicar este novo espazo de 650 metros cadrados que está pegado ao campo da feira e que lle acaban de ceder o Concello. Quen queira participar pode facelo ata o próximo 15 de xuño, ben depositando a súa idea nunha urna que hai na entrada do Concello ou a través dun pequeno formulario que hai na páxina web municipal. O campo da Feira de Carral, un dos espazos máis emblemáticos do Concello, onde se celebra cada setembro a Festa da Empanada e 3 veces ao mes a feira, ven de incorporar 650 metros cadrados adicionais destinados a mellorar a contorna e crear novas posibilidades de uso para a cidadanía, pero serán os propios veciños os que decidan a que se vai destinar este novo terreo. Un lugar onde se xuntan persoas e veciños de todas as idades, desde os máis pequenos porque temos o parque, cando son as feiras, as festas, e tamén a xente maior para xuntarse polas tardes. Entonces queríamos saber un pouquiño que opinións tiña a veciñanza. Sí, oye, que os veciños decidan me parece unha cousa correcta. Iré personalmente para que me vean la cara, que sepan que participo. Lo haré, voy a votar. Eu non vou votar, pero opino igual. Escoitar, no, as opinións dos vecinos, pareceme ben, sí, claro. Para participar poden facelo deixando as súas propostas nesta urna do Concello ou cubrindo un formulario en liña. Tanto na páxina web como en un grupo de WhatsApp que temos en Novas Carral, que se chama, pois un formulario no que se contesta pois a 3 opcións que dimos aos veciños e a outra opción é que eles aporten outra opción con unhas suxerencias e o porqué. Un recinto multideporte, unha zona para patíns e patinetes ou unha área de descanso con mobiliario urbano son as 3 propostas do goberno local. Unha pista de multideporte desas. Hombre, pues estaría bien, algo para los niños, sobre todo porque el parque se queda pequeño, entonces, no sé, a una zona de escape o algo así. Pues pos nenos, a verdad que pos os nenos. Que fixeran área de descanso para a xente maior, para min que xa vou velha. Algo donde los niños puedan vivir y donde los viejetes podamos sentarnos tranquilos, sí.
xa tomar un pouco el sol, escribir un mensaje que se te olvidou de mandar. Pero hai quen ten outras ideas para este espazo. O parking tamén estaba ben, que tamén necesitamos sitio para aparcar. É un aparcamiento, que chegas aí ao centro non hai onde aparcar, ou xa hai moitos coches. E iso non se van a eliminar. Inda que dixan tal e cual, a xente ven no coche, chega aí onde ten que aparcar. E aí é un aparcamiento moi bo. Pero que arriman a outra feira, que fagan a feira arriba. Toda xunta. Non por aquí, pola carretera, vamos. Para ocio, solo para ocio, nada de negocio. Ocio. As diferentes alternativas poderán achegarse ata o 15 de xuño. Imos falarles agora dese asalto a unha vivenda en puro centro da cidade de Vigo nun roubo absolutamente limpo. Os ladróns levaron as xoias que o matrimonio foi xuntando ao longo dunha vida xuntos. Valoran as perdas económicas nuns 12.000 euros. Foi o peor final dun día de praia. Decidí ir a la habitación a cambiarme. Ya vi unas joyas tiradas en el suelo. Bisutería de la mujer. Y la llamé y dije, mira, ¿cómo te cayeron todas estas pulseras y tal? Pues yo no ando bien eso para nada. Ya vi en una pequeñita caja fuerte, en una esquina de esas caseras, ¿no? Pequeñita. Era donde ella tenía todo lo del oro. Foron a tiro fixo. Tenía algún anillito y pendiente de oro de esos que te pones siempre. Eso sí se lo llevaron. Todo lo demás lo tiraron, todo por aquí. Y luego aquí teníamos esta caja, que es donde metía las cajitas todas con todas las cosas, las de joyería, las de todo. Procuraba tener todo en sus cajitas. Oro, solo oro. Ni los relojes, tengo un par de relojes más o menos buenos. Uns 12.000 euros entre xoias e algo de cartón efectivo. Entre todo eso, entre las cajitas de oro, que tenía todo el oro, tenía un sobrecito con billetes antiguos de, pues, una peseta, y entre eso también tenía un dinerito para mis cosas. Los billetes antiguos no se los llevaron. Doe no económico, pero máis ainda no emocional. Levaron a colección que contaba a historia de máis de 50 anos xuntos. Tenía un anillo que mi hija la mayor siempre me decía, mamá, cuando tú no lo uses, no puedas, me lo pasas, y era el anillo pues teníamos 18 años. Un inventario difícil de compilar. Para identificar as xoias na policía tiraron de álbum familiar dos eventos nos que ela lució os seus pequenos tesouros. La típica pulsera rígida y algunas más, los típicos collares con gemas y con verdes que a mí me encantaban, todas esas cosas que le tienes ilusión y que te gustan, y poco a poco pues él me las iba regalando. O que tamén lles levaron foi algo moito menos material. Porque yo ya no quiero nada. Que te invadan la intimidad de la casa. Tocoulles a eles, pero no mesmo edificio había varias portas marcadas con tiras de silicona. Atención á seguinte historia, percorreu varias rúas de Vilagarcía increpando e insultando a quen se cruzaba con el. Chegou a agredir a algún e berraba que ia poñer unha bomba. O home foi finalmente detido pola policía local. As primeiras noticias do periplo deste home chegaron de aquí. A media mañá estaba no Parque da Xunqueira dando voces e facendo barullo. Unha persoa que se encontraba moi alterada, que estaba sin camiseta e que se estaba metendo, increpando a diferentes viandantes que se encontraban por aí pola zona. Enviamos ao lugar dúas patrullas e unha vez no lugar nos entrevistamos con esta persoa. A persoa aparentemente estaba baixo os efectos de bebidas alcohólicas e posiblemente tuvera algún tipo de trastorno psiquiátrico. Aparentemente conseguiron tranquilizalo e marchou da zona. Vi cando marchaba en bicicleta, que discutía e non vi nada máis. Detívose pouco máis adiante nesta obra. Insultou e amenazou os traballadores e os que o viron contan que chegou a lanzarlles pedras dende o medio da rúa. Cando se cansou, seguiu a ruta. Insultou e cuspiu a unha muller que se cruzou e parou no bar de Laura. Embalada para min, colle marsillas, tira máis para o lado e a miña reacción, claro, que faz? Tranquilo. E se menzou fali a jaleo cunha clientela a insultala. Entonces xa se empezaron a levantar os do lado, que son xente moi pacífica, e pudo armar unha boa. Conseguiron que marchara, pero chegou de volta o individuo.
e xa empezou, sudaca, vouche arder o bar, vouche meter unha bomba aquí, eres unha hija de puta. Bueno, mira, díxolle, sale para fora porque van a armar hoxe. Sale para fora, xa había aí 4 coches da policía. E a policía confirmou que a situación complicárase dende a primeira vez que o viran. Tiña unha actitude moito máis violenta e arremeteu contra nós, incluso contra algunha integrante da patrulla por ser muller. E nada, finalmente se produzo a súa detención por atentado e desobediencia e resistencia a axentes de autoridade. Ademais dun delito de odio por insultos racistas. Trasladaron á Policía Nacional onde quedou á espera de pasar a disposición xudicial. Testemuñas e vítimas están identificadas e aínda en prazo para interpoñer as correspondentes denuncias. Es dunha noticia luctuosa de última hora relacionada coa sinistralidade nas estradas. Houbo un accidente mortal na estrada Ourense 504, a que une Ribadavia con Cea. Foi unha colisión frontal entre dous turismos. Sabemos que morreu a condutora dun dos vehículos e que hai outro conductor implicado ferido moi grave. O sinistro produciuse hai escasamente unha hora, aínda están os equipos de emerxencias traballando sobre o terreo e terán máis datos sobre este accidente en vindeiros servizos informativos. Nos continuamos agora co resto da actualidade do país. Conocer a toda la población viguesa y de los alrededores de la comarca y de la provincia de Pontevedra los materiales, los sistemas de armas más modernos y más importantes. Sobre todo aparte aquí que son obras que parecen icónicas de que solo ves en los libros. Y la verdad que a mí me parece un espectáculo todo, me encanta. Primeira descarga da costeira do Bonito deste ano. Un pesqueiro vasco descargou uns 2000 kilos deste peixe despois dun mes de campaña. O Gure Fátima, con base no Porto Vizcaíño de Bermeo, realizou a primeira descarga da costeira do Bonito deste ano. Fixo na lonxa de Burela, onde desembarcou preto de 2 toneladas deste peixe fresco. Entre 1.700 y 2.000 kilos de bonito y 600 kilos de patudo, más o menos. Pues esperemos que paguen bastante, encima de que son los primeros pescados que entran aquí en Burela y ahí a ver si tenemos un poquito de suerte. Para capturar o prezado príncipe azul, ademais do atún patudo, o boniteiro tivo que facer unha marea complicada. Segundo o seu patrón, chegou a desplazarse mesmo ata 100 de millas ao norte do arquipélago dos Azores. Pues ha sido un poco complicada, muchos días, mucho mal tiempo, ha costado mucho encontrar pescado, un poquito complicado. Hemos estado por Azores a 100 millas al norte, hemos bajado un poco más para el este, hemos estado sobre el 36 de latitud y unos 16, 18 de longitud, más o menos. Male o seu esforzo, na lonxa Burela, os primeiros lotes de bonito da tempada acadaron valores discretos de entre 10 e 16 euros o kilo. A celebración do Día das Forzas Armadas será un dos eventos máis multitudinarios do ano en Vigo. Exhibicións aéreas, demostracións en directo e música, entre outras actividades, converten a cidade nun grande escaparate das capacidades do exército. Un dos puntos neurálxicos está no Porto de Vigo cunha grande exposición militar. A zona das avenidas convértese nun espazo dedicado ao mundo militar. A Armada desplazou ata Vigo a 7 dos seus buques principais, entre eles o portaavións Juan Carlos I, un dos navíos máis importantes da flota española. Cargado con sus infantes de marina, su material, sus vehículos y trae también su arma aérea con los Harrier, helicópteros. También trae otro transporte de ataque, que es el Galicia, también repleto de infantes de marina. Todos os barcos poden visitarse por dentro. Tamén o Exército de Terra trae a última tecnoloxía en seguridade e defensa. La exposición está formada por una tienda modular de nuclear, biológica y química, y luego por dentro tenemos material específico de la Policía Militar. Tenemos también una gran galería fotográfica en la que se puede ver cómo las diferentes zonas de despliegue en las que hemos participado la brigada, con sus diferentes banderas. Os visitantes á mostra teñen a oportunidade de coñecer máis de preto o traballo das distintas unidades do Exército. Me interesa sobre todo os vehículos, sobre todo do GRS, as armas, como tratan, e por ahora me parece un bo camiño para ir. Os barcos e os vehículos, sin duda, me parecen increíbles e tamén máis do mesmo. Estoy estudando para intentar ser Garda Civil, entonces isto é como ir familiarizándome co entorno. Sobre todo aparte aquí que son obras que parecen icónicas de que solo ves en los libros. Y la verdad que a mí me parece un espectáculo todo, me encanta.
A exposición tamén ofrece demostracións, exhibicións e distintos materiais empregados polos militares. El principal objetivo es dar a conocer a toda la población viguesa y de los alrededores de la comarca y de la provincia de Pontevedra los materiales, los sistemas de armas más modernos y más importantes. Durante toda a semana hai actividades en distintas zonas da cidade. O momento máis agardado chegará o sábado, co gran desfile militar presidido polos reis de España na praia de Samil. Os actos centrais do Día das Forzas Armadas retransmitímolos precisamente na Galega a partir de mañá venres á tarde. Nos, o Galicia Noticias, rematamos por hoxe, volvemos mañá, un pouco antes das 2:05. Grazas pola compaña e que gocen da tarde.